principio, se inicia a temporada, o mentalizarse todo o mundo, é dicir, todo o equipo, de que, bueno, pues, cando tes un líder ou dous dentro do equipo que sepan de antemano que ningún reúlle de facer o seu traballo, e que saben de antemán que van a ter algunha oportunidade, pero que maioritariamente están para eso. Por ejemplo, con él estuve en no 2003. Como profesional, pero como amateur no 98 e agora volvemos a coincidir pois aquí, pero podíamos coincidir como podíamos. Sí, pero hai outros, por exemplo, con Salgueiro nunca coincidín como compañeiro de equipo, pero sempre foi de entrenamento na máis. É un amigo. E hai outros que coincidín con el no 95, mantive a relación a todo hoxe en día, e outros que non, bueno, a gran maioría nunca máis voltas a nin a chamalos nin nada. Aquí todos somos fundamentales. Penso, nadie é imprescindible, pero nadie sobra, digamos. Pues nada, un pouco é descargar un pouquiño a musculatura despois de todo o esforzo que fan durante o entrenamiento, sobre todo hoxe que foi un entrenamiento bastante largo, e aparte con frío e chuvia. É unha caña. Que xoga primeiro? Xogo eu, non? Sí. Pero pon pa 3 en Campeonato? Sí. Despois de fer 200 kilómetros non teño gana nenhuma de coller este libro para nada, Prefiro coller un ordenador, ver unha película ou ler o que sei, algo que me gusta, unha revista ou así, pero isto non teño ganas, e menos hoxe, hoxe tiña ganas de coller, meterme na cama, dormir as sextas hasta as 8 da tarde. E despois de cenar igual sí, despois de cenar despois de tomar un colacao, así subir para arriba e estar, pois oye, dedicarlle un tempo a estudiar, porque máis que nada ao cabo da concentración se temos os exámenes. Carai, por pouco le damos. Quinta derecha. Quinta izquierda corta. Hai presión, non? Hai unha presión aquí moi grande. Corta. Aquí a segunda derecha larga. Unha concentración ideal son 5 ou 7 días, o que esta penso que é un pouco máis larga para coñecernos, porque hai xente, a maioría dos galegos coñecémonos, pero de fora e tal, para facer grupo, é importante facer grupo. O bo que ten o ciclismo nestes casos é que sempre faz amigos novos. Mesmo neste caso nós xa nos conocíamos e tal, pero sempre pois, chegou un neo ou alguén de fora, ou no caso dele que chegou, comparte habitación con Nozal. E sempre é unha amistad, non? Que ao convivir tanto tempo con ele, pois é unha amistad, moitas veces, pois é unha persona que che cae ben e tal, pois faz unha amistad moitas veces grande. Parece que hai moita expectación oye, a ver se anima a afición galega pois a vir a marcha e que nos divirtamos todos, non? El 65. 65, Sí. Vamos a ver. En principio sí, bueno, non falei con Álvaro, pero en principio sí, xa me dixera el un mes así que iba a ir e agora durante estes días pasará polas habitacións a decirte o calendario. Por exemplo, Veloso, que está comigo na habitación, xa o ten, sabe que non vai ir a Mallorca, pero a min comigo ella non falou nada, non me dixo nada. Pois hoxe creo que vai a ser un día no que vamos a disfrutar todos da bicicleta, porque hasta agora os entrenamentos eran entrenamentos, o sea, co cal disfrutas pero de outra maneira. E agora sí, disfrutas da xente que ven con nós, que tamén moitas veces nos apetece, pois oye, que veña xente de calquer sitio, falar con xente diferente, ir despacio na bicicleta, disfrutando, vendo o paisaxe. En principio, un pouco habíamos posto este día porque nos coincidía con un chamado descanso activo, chamamos a decir para, bueno, pues estos días estuvemos entrenando ben e hoxe pues era un destes días que damos un pouco de liberdade
para salir e para facer, bueno, pois 60, 80, como moito 100 kilómetros, o que máis, non? E entón, bueno, pois collémolo para promocionar o deporte, para promocionar o ciclismo en particular, e, bueno, pois para darlle tamén, bueno, pois a promoción á zona, a Costa da Morte, concretamente. Ezequiel Mosquera, aquí temos. Que tal? A ver este ano como andamos. Vamos a ir a unha marcha moderada, Están o equipo profesional aí, que é o que vai a marcar un pouco o ritmo. Hombre, como se ven demostrando desde fai algún tempo, xa algúns anos, pois dos, bueno, pois dos países axeitados, non, digamos, porque, bueno, pois porque levan salido moi bons corredores xa desde fai bastantes anos. Bueno, Santos, a ver, ¿qué tal la concentración entonces? Muy bien. Estamos aquí preparando a principio de temporada. Ajá. Vamos a con ganas. Con moitas ganas. Con moitas ganas. No meu sitio podría haber non un nin dous, igual podría haber 5 ou 10 ciclistas, non? Que podría, a nivel amateur, que había, pois iso, moita xente que estaba deseando ter este oco. Eu creo que o futuro de entrada é máis, digamos, debe ser máis optimista que anos pasados, non? E digo isto porque, bueno, pues porque as portas están abertas dun equipo de profesionales, os chavales van a ter que ganarlo na carretera, que nadie vai a ter que, vamos, nadie vai a regalar nada, pero a porta está aberta.